Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Moi bons días, amigos, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, o programa da nosa colectividade galega aquí en Uruguai. Na Cidade Bella un pouco de frío, os ceus están gris, acompáñame hoxe a querida amiga Francis Queijo. Moi bons días, Francis. Moi bons días. Bueno, cando queiras, Óscar, empezamos. Arde Galicia por todas partes. Este é o título dos xornais máis importantes de España nestos últimos días. Galicia está pasando un verán con moita seca, temperaturas extremas e desalmadas. O noso fermoso país está a perder o encanto do verde que o caracteriza. Muda a súa cara por culpa dos incendios que están arrasando todo. Vóltase negro, triste, mudo, deixando imaxes desoladoras. Pero tamén Portugal, o noso país veciño, sigue a sufrir as arroutadas dos pirómanos. A pregunta é, que nos está pasando? Van miles de hectáreas este verán, cifra que pon os pelos de punta. Preocuparon a moito o que está pasando en Galicia, porque non é xusto que esta clase de xente que provoca tanto mal, tanto daño, saia indene, porque vendo como arde todo, resbalan as vaguas sen control. En poucas horas, miles de hectáreas calciñadas, mallo contar con 60 brigadas, técnicos, motobombas, palas, avións, helicópteros que intentan sofocar o incendio ao redor das casas das aldeas. Horas de horror, amigos, horas de incerteza que quedarán para sempre na memoria dos veciños. O medo vivido e os daños nas súas terras quedarán para sempre como unha desgraza. Foron momentos eternos de tensión, de medo que se volveron en odio cara ás persoas que puideron causar un desastre tan grande. Foron incendios intencionados? Ninguén o pon en dúbida. Por eso sentímolo polos veciños das zonas queimadas que tiveron polas súas casas e propiedades, que sentiron a boca do inferno a punto de consumilo todo. Fálase do cambio climático, fálase das altas temperaturas. Sin embargo, máis alá do grave que é esta realidade, está a man humana, que prende un misto,
que fai uso do chisqueiro ou que tira unha colilla buscando facer daño á xente e á naturaleza. Morren animais, desaparece o ecosistema, degrádase o chan. Quen gana? Cal é o propósito? Non alcanzamos a sabelo de verdad. Vender a madeira queimada? Analizar zonas de pasto para gandeiros? Desplazar zonas de caza? Ou simplemente facer daño? Ningunha resposta nos parece válida para que poidamos aceptar unha imaxe tan devastadora, tan dantesca. Galicia non é un inferno. Sol en que estás debruzada, do teu rico por mí alborada, polo ceo enxergándose va, xa cantando os teus fillos de chá. Desechar venturoso arrincado pola man do meu negro destino, hasta mesmo soñando masino esos campos risoños cruzar, correr polas hortas e prados onde lera pasou miña infancia, respirando a suave fragancia de xazmín carabel azar. Coido mirar esas rías serenas escudando con barcos veleiros e cantares oír feiticeiros e ningures tan doces oír. Creo sentir as labertas que vineran nos aires cantando, cando o sol vai as nubes pintando de amarelo, de luna carmín. Eu soñei ver na cume do pindo adornados de mil veloueiros, escritores, poetas, guerreiros que sorrindo se daban a man. Eran eses os fillos máis caros que da man, que aumentaron cara os seus nomes nos fastos da historia, con diamantes gravados será. Acordei adorado da Galicia e dos ollos chovían unhas aguas, quen puidera beber nas tuas aguas e os teus aires feliz respirar. De ti lonxe, querido corruncho, é un morrendo estou de amargura, como a froita que baixa madura entre as silvas o vento vindou. Teño envidia da libre anturiña que chega por todos os mallos, teño envidia das nubes e rayos que eu sudei
que a esas terras levou. Polos diversos países que eu vaya, ti serás miña doce memoria. Mesmo entrar non quixera na gloria, sin primeiro pasar por aí, sin primeiro pasar por aí, sin primeiro pasar por aí. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561, esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Pucha, siempre iremos contigo. Amigos, o noso entrevistado de hoxe naceu en Barcelona, fillo de pais galegos, e leva esa sabia que xamais nos abandona a todos. Trátase de Manuel Carrete, licenciado en Historia e en Dereito, investigador, escritor, bueno, catalán, fillo de galegos, pero con esa morriña dentro do corazón que levamos todos os galegos que estamos lonxe. Vamos hasta Castro Caldelas, porque ali espéranos Manuel Carrete para charlar un pouquiño aquí en Sempre en Galicia. Manuel, moi bons días moitas gracias por recibirnos. Pues nada, moi bons días. Vamos a ver, queríamos saber un pouquiño algo de ese Centro Galego de Barcelona que vostede foi presidente. Conteme un pouquiño cal é a tarefa, en que se semella cos centros galegos de Bos Aires e de Montevideo. Bueno, o Centro Galego de Barcelona é bastante diferente aos centros galegos de América, porque mentras que, por exemplo, en América tedes asistenciais como, por exemplo, a Casa de Galicia, que ahora xa non é, pero bueno, que o era, o Centro Galego solamente se adicaba á parte recreativa e cultural nestes últimos períodos. Estamos falando de a democracia, desde que chegou a democracia en España, a función básica é elevar a cultura galega ao coñecemento de toda a sociedade que existe en Cataluña e crear tamén cultura dende Barcelona, cultura galega. Hai unha audición en Barcelona que se chama tamén Sempre en Galicia, verdad? Sí, hai varias. Eu sempre poño de exemplo que a vosa, Sempre en Galicia, é a máis antiga do mundo en lingua galega, e despois temos un programa en unha entidade que se chama Irmandade Nosa Galiza de Mollet, que tamén se chama o programa Irmandade Nosa Galiza de Mollet, que está ven dos anos 70, do ano 71, creo que. Despois hai outro programa que era o de máxima audiencia en toda Cataluña, que se escoitaba, tiña máis audiencia que a propia Radio Galega, que se chamaba Lonxe da Terra o programa, era en Radio Teletaxi,
tiña bastantes ointes. Estamos falando de como 2 millóns de ointes. O sea, que tiña moita audiencia. Despois hai o programa Sempre en Galicia, de Radio Cornellá, que depende da entidade Rosalía de Castro de Cornellá. E logo hai máis aínda, porque tamén teñen como se chama? Bueno, en Esplugas de Barcelona, e logo tamén hai en Airiños da Nosa Galicia de Santa Coloma. O sea, que había bastantes emisiones radiales en Cataluña. E moitas que pecharon co paso do tempo. Claro, claro. Eu coido que estando en Barcelona e tratándose do idioma galego non pode vostede deixar de desconocer a Yolanda Díaz, es compañeira nosa aquí en Sempre en Galicia. Conozcoa, foi presidenta do Penedo Fogar Galego desde que chegou del Uruguai. Despois, cando fui presidente do Centro Galego, pasou a ser socio do Centro Galego porque o Penedo desapareceu. Claro, conozco moito do Uruguai gracias a ela. A parte que eu estuve en Uruguai no 2010 e esas cousas que ela me contaba cando ela era presidenta do Penedo comprobeinas en persona, porque eu conocía a figura de Don Xesús Canaval, do programa Boso de Sempre en Galicia, del Patronato de Cultura Galega de Montevideo, ao cual fun visitar, Centro Galego de Montevideo, que está na Rúa San José. Eu tiña o hotel ali preto de entre a confitería La Coruñesa e o Centro Galego. Logo fun a Casa Galicia a ver a Virxen da Sorei, a Santiña, que é unha das obras máis insignes de Galicia, que está na diáspora, igual que moitas outras pezas. Cando se fixo a última exposición aquí na Cidade da Cultura, chamoume Pilar Cajiao, dixen que unha das obras importantes para a cultura galega na diáspora sería esa, e outro, Santiago Mantamouros, que teñen en Cuba, viñeron as dúas. Monteime nos Cuxa, que estaba ahora escoitando nos autobuses fundados por galegos, e claro, Yolanda contoume todas as historias, por exemplo, de cando se trouxo o busto a Rianxo de Castelao, todo o que tiveron que facer xunto con Pereira. Tamén conozco a súa irmá Palmira. Claro, para min a historia do Uruguai, de migración galega no Uruguai, é unha das que se ten que estudiar ou sí nos colexios, eu creo. Manuel, en que quedou ou como funciona esa bella idea de vostede de crear o Museo Galego da Emigración? Eu, como dice o outro, teño que contar cas administracións, o sea, a administración é a que ten que levar a cabo eso. Eu, ideas ou traballo, o que queiran. Ainda estuve outro día con Martín Bizoso, que é o que leva a parte de emigración na Voz de Galicia, que lle deron un premio á Federación de Entidades Galegas na Estrada a semana pasada, e temos os mesmos pensamentos. En Galicia non se sabe todo o que se fixo desde a emigración. Non se sabe, por exemplo, que a Casa de Rosalía de Castro, se non fora pola emigración galega en Uruguai, non subera mercado nunca. Yolanda deixoume unha vez unhas fotocopias dos recibos que Don Xesús, o Patronato de Rosalía de Castro de Montevideo, pagaron para comprar a casa, pagaron para usala, pagaron pagas a gala filla de Rosalía de Castro. Fixeron moitísimo por Galicia, por exemplo, eso falando de Uruguai, ou Busto Rianxo, como xa dixen antes. Pero, por exemplo, Barcelona deu unha cátedra de filoloxía galega antes que a tuvera moitos sitios de Galicia, que tiñamos a Basilio Losada, que morreu tamén recentemente, fai como cousa de 3 semanas. Claro. A traducción da Biblia ao galego, que se fixo, por exemplo, no Centro Galego de Barcelona con Casado Nieto, que foi o seu presidente, traducido directamente do latín, da versión vulgata. Da música galega, por exemplo, se falamos da música tradicional, a rianxeira argentina, o hino galego 1907, a Habana, Ana Quiro, que é unha cousa máis moderna últimamente, pues estuvo desde os 9 meses no Centro Galego de Barcelona. Os Petapouco fundáronse en Barcelona. Blanco Campaña estuvo en Barcelona e colleu ese pensamento do que era a radio e o que era a cultura musical, que logo exportou a Galicia. Se falamos da literatura, o libro máis vendido é Historias dun neno labrego, Editorial Follas Novas de Buenos Aires, ou Historia de Galicia de Otero Pedrallo, que publicástela entre Montevideo e Argentina, ou Cantares Galegos, ou Galicia de Murguía, ou o regionalismo gallego de Brañas. Todo está feito na emigración. E se collemos as letras galegas desde que se fixeron hasta o día de hoxe,
Delgado Gurriarán, os últimos libros de Delgado Gurriarán, Revista Vieiros no exilio, Saudade no exilio. Entonces, como non se vai ter que facer Galicia por a súa dignidade, un recordo, unha lembranza, todos os que fixeron algo por Galicia, algo, o sea, eu cando me explicaba a Yolanda do tema da cama de ferro que levaron en aquel momento a Radio Carve, cando estabades en Radio Carve para sacarlle as borlas de bronce para fundir, para hacer o busto de Castelao, eso emociona a calquera. Claro. Porque en Galicia, na Galicia terrenal, non se faría naquel momento. Ao revés, trataría de desfacer, e eso é unha cousa de agradecer. Manuel, se vostede ten posibilidades, mire hoxe o Correo Galego de Santiago, donde hai unha cousa curiosísima. Hai unha información de un descubrimento dun periodista de Buenos Aires que dice que o primeiro tango que cantou Carlos Gardel foi escrito por un pontevedrés chamado Eduardo Soto, e co tango chámase Ramonciño. Sabía algo vostede deso? Pois non, porque cada día aparecen noticias, cousas novas sobre o traballo, hasta propias miñas, cando eu refago o que fixen, porque un historiador, cando parte de cero, ten que partir con algo, e que é o que se ve. E logo, cando vas facendo un estudio máis pormenorizado da situación ou do estado da cuestión, é cando podemos atopar moitísima máis información. Claro, eu non sei o tema dos tangos, porque sei, por exemplo, de moitas editoriales en Argentina que publicaban partituras de música que logo se traían a Galicia. Pero claro, eu en tema tango non o sei, pero mirarei, no. Según polo que me dice, xa sei quen pode ser que no publicou. Eu aquí estou en Ourense, en Castro Caldelas, entonces o Correo Galego é máis de Santiago, de capitales claro. de provincia. Digo porque apareciu hoxe no Correo Galego. Pero mirarei, non se preocupe. Ten vostede 2 libros escritos, non? Máis que nós ninguén. Faime recordar un pouquiño o que dixo Eduardo Blanco Amor de que os galegos en Bos Aires son os primeiros despois de ninguén. Que lle parece... vamos a ver, Os nosos devanceiros, outro libro de vostede. Ten a ollada posta en América eses 2 libros? Todos son distintos. Teño 9 en total, ou 10, non me acordo agora cuántos. Pero o máis que nos ninguén foi o primeiro que fixen, foi sobre o Centro Galego de Barcelona, porque no Congreso do ano 2006, rememorando o do 56 en Buenos Aires, eu presentar unha ponencia sobre a entidade do Centro Galego de Barcelona como que era máis que centenaria, como que se fundara en 1892, que hasta aquel momento se rebatía, pero a partir de eu presentar toda a documentación xa non se volveu a rebatir nunca máis, porque existen estatutos, existen listas de socios e demais. Que pasou? Que ca Guerra Civil todo o movimento asociativo galego en Barcelona, ademais, naquel momento, cos dirixentes que tiñamos nas entidades, claro, desapareceu e silenciouse. Por eso tamén fun eu presidente do Centro Galego. Cando eu fun nomeado presidente do Centro Galego, moitos fillos e xente da República volveu a ser socia. Por exemplo, a irmá de Luis Suárez Delgado, que era amigo confidente de Castelao, que foi o que levou a Castelao e a Otero Pedrallo a Barcelona unhas xornadas que se fixeron sobre Galicia. Pois todo eso desconocíase, e o título é máis que nos ninguén, porque foi un estandarte que está no comedor, bueno, nunha sala das principales do Centro Galego, que o Centro Galego está nas Ramblas, que é a 7ª rúa de Europa máis visitada, con máis turistas, e está no que era antiguamente el Palacio do Conde Güell, que era o mecenas de Gaudí, para que a xente sepa o entorno que temos. Pois nunha desas salas con os frescos do século XVIII está un estandarte que puxeron as mulleres unha vez que veo un representante do franquismo a entidade, e as mulleres do Centro Galego que, bueno, estaban pedindo voto, non podían votar porque non había eleccións en España, pero no centro elas reclamaban o dereito de voto femenino e o dereito de ser socias, e fixeron un estandarte que puñan máis que nos ninguén, e eso me quedou sempre grabado, e puxémolo como
de forma colaborativa cos párrocos da zona, empezamos a pedir fotografías de todas as poboacións, hasta algunhas que xa desapareceron por cuestión de migración, como pode ser Hórreos, que desapareceu a parroquia totalmente, desapareceron as casas, no ano 70 xa non quedaban casas en pé, agora volven outra vez a levantarse, pero houve un momento que xa non queda nada, e atopamos fotografías de toda esa xente en moitos sitios do mundo, dende Panamá a Barcelona, a Buenos Aires, que enviaron, entonces colocámoslas de forma que eran, por exemplo, as bodas, os traballos do campo, a emigración, as entidades de América, e fomos facendo esa recolleita de fotografías que ao final foron, en ese libro publicaronse unhas cuantas, pero unhas cuantas que deben de ser sobre unhas 200 ou 250, pero fixemos unha recolleita de unhas 4.000 fotografías, máis ou menos, que ahora reutilizamos para facer, por exemplo, estou traballando no Museo Etnográfico de Castro Caldelas, por exemplo, para os panelables, todo eso, estou utilizando por traballos e oficios que xa non se usan de facer fotografías como eran os cesteiros. Xente que facía cestos e que está olvidado pola historia, pois entonces estamos facendo eso. E logo fixen un sobre Tiberio Ávila, que era un diputado que foi o único diputado republicano vivo nas dúas repúblicas, na primeira e na segunda. Foi concelleiro en Barcelona e foi maestro de pintura de Pablo Picasso e foi o que levou a Pablo Picasso a Barcelona e fixo o examen de entrada a Georgia, por exemplo. Logo tamén fixen outro sobre Irmandade de Nosa Galicia de Mollet, que toda a historia desta entidade. Fixe un sobre unhas cartas inéditas de Emilia Pardo Bazán a Narciso Oller en Barcelona, que este foi publicado o último. O anterior foi sobre o 30 aniversario da Federación de Entidades Culturales Galegas en Cataluña e os premios Alecrín. Manuel, outro sobre Portela, Valladares, a masonería no centro galego e na política española, porque ele chegou a ser presidente da Generalitat de Cataluña, foi presidente del Gobierno de España e foi vicepresidente do Centro Galego na época da República. Claro, se temos un presidente que era o cuñado de Lerroux, un vicepresidente que era el ministro de Gobernación e o presidente de goberno despois, e xente como Mercedes Núñez Targa, que era del Partido Socialista Unificado de Cataluña, ou Tiberio Ávila, que era un antigo republicano católico, claro, conviven todos nunha mesma sociedade e aunque hai pelexas, son pelexas internas, pero en ningún caso o que fan é desfacer a entidade, sino Manuel, dentro de 15 días Sempre en Galicia cumple 72 anos ao aire. Que lle está falando leva 44 anos ao frente destes micrófonos. Que lle parece a laboura que facemos dende Sempre en Galicia e tamén que lle parece a laboura que se fai por medio do Patronato da Cultura Galega? Para mí sempre foron exemplos. Conozco a Yolanda como te diría, eu creo que fai 15, 20 anos que conozco a Yolanda Díaz Gallego, aunque eu son novo, nací nos 80, pero Yolanda é un referente cultural galego en Cataluña. E como tal, o patronato é a chama viva da cultura galega na diáspora. Se teño que facer referencia a unha das entidades con máis, que tiñamos que poñer máis condecoración, sería o patronato. Primeiro, por a súa sempre lealtade a xusticia, porque sempre estuveron a favor da democracia de España e a parte da democracia de Galicia. A utilización da lingua galega, o patrimonio que ten os carteles da República, un programa mantelo, eu seino porque estuve en un programa de sábado no programa Lonxe da Terra, estuve como 5 anos colaborando e eu sei o traballo que conleva facer eso. Despois, por exemplo, os símbolos de Galicia, como repetiré hasta a saciedade, o busto de Castelao en Rianxo, gracias ao voso programa e gracias ao patronato. Patronato de Cultura de Montevideo, tamén hai que agradecerlle o patronato de Rosalía de Castro para a compra da casa de Rosalía, a restauración, todo o que ten que ver co tema de Rosalía. Tiña un libro que eran inéditos rosalianos, poemas inéditos de Rosalía de Castro. A máis as publicacións de Xosé Luis Méndez Ferrín cando estaba prohibido en Galicia, verdad? Sí, bueno, me contaba a historia de cando enviou Xosé Luis García a revista Nova Galiza que se publicara en Barcelona por Castelao para que se reeditara en Montevideo en la época de la dictadura uruguaya. Decía Yolanda que aquelo era
peligrosísimo. Despois as exposicións que se fixeron de Sargadelos, cando non era Sargadelos, que era Castro, que pasaba de la fábrica de la Magdalena de Bos Aires a ser o Castro, e fixos aí en Montevideo gracias ao patronato, que podría estar relatando todo por exemplo, a historia de Somoza, cando tratan de fundar o programa, que é Curbán de Castelao, o Consello de Galicia en Montevideo, e Pusa, don Xesús Canaval, que don Xesús Canaval é un dos grandes da cultura galega, non de la emigración, da cultura galega. Se non fora por as axudas que el prestou para as obras de teatro, o Teatro Solís, que se fixeron dos Os vellos non deben namorarse, de Castelao, e todas as publicacións que se fixeron gracias ao Banco de Galicia e gracias al patronato. Claro, é que podría estar nombrando cousas que normalmente eu creo que os vosos ointes xa coñecen. E en Galicia hai as publicacións, hai o que é o programa Sempre en Galicia, publicado en Laio Vento, que eu teño un libro publicado en Laio Vento dun estudio que se fixera, que eso vai quedar para a historia de Galicia, porque eso é digno de admiración. Manuel, o tempo é ouro e na radio moito máis. Agradecemoslle moito que desde ese estupendo lugar que é Castro Caldelas, estou vendo o castelo, estou vendo esa zona tan bonita de Ourense. Agradecemoslle infinidad todo este tempo que nos dedicou a Sempre en Galicia, que, como sabe vostede, tamén escoitase en Bos Aires e todo o Uruguai. Foi un placer falar con vostede e xa sabe que as portas de Sempre en Galicia están sempre abertas para homes tan interesados na nosa cultura e que lle dan tanto peito a Galicia como vostede. Moitas gracias, Manuel. Gracias a vostedes e a toda a xente que nos escoite desde a Argentina e desde Uruguai, e gracias por o traballo que levan facendo desde fai tantísimos anos, e que continúen na laboura, porque a obra todavía non está rematada. Así que nada, moitísimas gracias, e cando queiran aquí estou. Un abrazo á terra. Adiós, Manuel, hasta logo. Apertas. Hoxe na vila temos a feira, todos os mozos buscan compañeira, veñen facendo a súa mañeira, baila rapaza que tires solteira, brazos ao vento, meu pensamento é que non deixes de pandeirar. Pasas o tempo, non teño diñeiro, todo deixino bebendo ribeiro, veite resergue me fío tonteiro, hoxe só quero escoitar o pandeiro, miña rapaza está namorada, moza non deixes de pandeirar. Vai, ven, vai, ven e baila do dereito, do revés, e vai, ven, vai e ven e baila do dereito, do revés. Ainda vixete polo camiño, vas sumando a bailar cos veciños, as rapaciñas levan o viño, baño ofrecendo que son vos veciños, brazos ao vento, meu pensamento é que non deixes de pandeirar, fuxindo o mundo as miñas peniñas, cando se move miña rapaciña, o camoriño que la metiña, vas facendo como a vida miña rapaza está namorada, moza non deixes de pandeirar. Vai, ven, vai e ven e baila do dereito, do revés, e vai, ven, vai e ven e baila do dereito, do revés. Tren vai andando pasiño a pasiño, tras San Antón xa temos camiño, e que exitoso foi su corpiño, sei que tamén bailaba o neniño, para que non sofras máis de soidade, para que non teñas máis de saudade. Hoxe na vila temos a feira, todos os mozos buscan compañeira, veñen facendo a súa mañeira, baila rapaza que tires solteira, brazos ao vento, meu pensamento é que non deixes de pandeirar. Vai, ven, vai e ven e baila do dereito, do revés, é que vai, ven, vai e ven e baila do revés.
En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, e agora vamos cas noticias frescas como as sardiñas de Santurce. O 73% da poboación no estranxeiro considerada como galega, pois non naceu en Galicia. O padrón galego no exterior supera o 500.000 de persoas, a maioría nacidas fora de Galicia. Soamente son maioría as persoas que superan os 65 anos. A poboación de 16 ou menos, nacida en Galicia, pero residente no estranxeiro, pasou de apenas 800 persoas en 2009 a máis de 2.300 no inicio de 2022. A poboación administrativamente galega e residente no estranxeiro volverá a ter nos vindeiros anos maior peso político pola eliminación do voto rogado e a aprobación da reforma do coñecido como voto emigrante, coa intención de facilitar a participación do electorado inscrito no censo de residentes ausentes. Bueno, afonda a caída de natalidade en Galicia. Esta nova non é boa. No primeiro semestre de 2022 houbo 6.941 nacementos en Galicia, un descenso do 2% respecto a hai un ano. En cambio, a mortalidade aumentou un 8,6% ata o mes de xullo. En Galicia resístranse 2 mortes por cada nacemento, unha cifra que se consolidou e ampliou en 2021. Pois por festas e troulas non é, Porque... Non faltan. Bueno. Comedia, música e tradición oral mestúranse no Castelo Conta. Castelo Conta é un festival centrado na comedia, a tradición oral e a cultura rural que se desenvolve na parroquia de Castelo, en Culleredo, provincia da Coruña, impulsado pola veciñanza da parroquia. Do 22 ao 28 de agosto, o festival contará con intérpretes en lingua de signos, actividades de recuperación de memoria para os maiores, espectáculos para crianzas e moito máis. Guadí Galego, Xavier Díaz e as Adufeiras de Salitre, Xurxo Fernández, Moura e Camaño e Ameixeiras actuarán no festival. O compromiso co medio natural levou o festival a colaborar coa campaña Sen plásticos no monte, polo que non haberá plásticos dun só uso nas actividades e eventos da Semana do Castelo de Conta. Ademais, se contratará para realizar tarefas de produción a usuarios da Asociación Mestura, que traballa desde Culleredo pola integración social das persoas inmigrantes e das emigrantes retornadas. Bueno, dende panxoliñas de Nadal a trap, a música en galego está sempre a túa man. A variedade que nos ofrece a música en galego é infinda, e así o demostran dende Orgullo Galego. Música rap e trap, folk e tradicional, feita por mulleres, destinada aos máis cativos e incluso panxoliñas, son algunhas das ideas que ofrecen para animar a escoitar contido producido na comunidade e na nosa lingua. Dende Nao Galiza a Herdeiros da Cruz, pasando por SES, son algúns dos artistas que se atopan entre os máis de 1000 temas que forman a playlist Música en Galego, que conta con máis de 7000 gústame. Para os apaixonados do folk e a música tradicional, Orgullo Galego seleccionou 260 temas.
Un dos nosos obxectivos é mostrar a música en galego, mais tamén presionar para que teña presenza nos circuitos, non por moda, senón por convicción, explican desde a súa conta de Twitter. E falando de música, aí vai esta foliada de Carril. Señora da guía, ay da guía de mariñeiros. Nosa Señora da guía, ay da guía de mariñeiros. Guía da miña cuadrilla, toda de mozos solteiros. Toda de mozos solteiros, ay la lelo, ay la. Bueno, vamos agora a leerlle unha nova que nos envía o noso querido amigo Xosé María Monterroso de Besa desde a súa Coruña querida. Trátase dunha nova, amigos, publicada polo xornal La Voz de Galicia o pasado 10 de agosto e titulabas así: Isabel Zendán, a nai solteira, pobre e analfabeta, que fixo posible as vacunas contra a variola. Contánoslo a nosa compañeira Francis. O xornalista Antonio López Mariño é o autor do brillante libro Isabel Zendal, a nai de todas as vacinas, publicado tras de 20 anos de investigación. Como ben o di o título da nota, Isabel Zendal, nai solteira, pobre e analfabeta, sostivo a campaña de sanidade pública máis ambiciosa da historia. A vida desta excepcional muller que coidou os nenos do orfanato da Coruña que foron portadores da vacuna na Real Expedición Filantrópica que partiu da Coruña en 1803 para inmunizar contra a variola alén do Atlántico, sigue sendo en Galicia completamente descoñecida. Isabel morreu en México, o país que recoñeceu o seu labor co Premio Nacional de Enfermería desde 1974. Pero na súa terra, o aprecio aínda se lle escamotea, a pesar do afloramento de institucións co nome Isabel Zendal no membrete. López Mariño dedicou centos de horas a rastrexar arquivos en busca dun mínimo apuntamento sobre Zendal polo que tirar do fío e así conseguiu reconstruir boa parte da enigmática vida dunha muller que naceu en Ordes, provincia da Coruña, a fins do século XVIII e que trasladouse a Coruña
a cidade da Coruña, ao servizo do home máis rico da cidade. Tivo un fillo e antes de embarcar, coa intención de non volver, anota o investigador, ocupaba o posto de reitora da Casa de Expósitos do Hospital de Caridade coruñés, recibindo un dos peores pagos do hospital, 50 reais, só cobizados pola cociñeira, que cobraba 24. Contame máis. Antonio López Mariño, que compuxo ao redor de Zendal un soberbio retrato da sociedade da época, subliña: cando se fale da expedición real, que non se fale tanto de Carlos IV e de Balmís, porque o éxito de toda esta montaxe sustentouse nos sectores máis marxinais da sociedade. Pois esta foi a nota que nos enviou Monterroso de Besa, sempre tan interesantes. E da Coruña pasamos aquí a Montevideo. Da Coruña pasamos aos temas de aquí. Do patronato, a ver. O patronato, fixemos o mércores pasado a actividade en lembranza de Alexandre Bóveda, e aínda que os que foron nese día dixeron que foi unha actividade moi creativa, a concorrencia foi moi escasa. Lamentable, é verdade, lamentable, a verdade, tanto polos galegos como polos fillos dos galegos que viven e residen aquí en Montevideo, que se vayan perdendo estas cousas históricas tan importantes como é a lembranza da Galicia mártir e a personalidade de Alexandre Bóveda. Hai máis cousas, non? Vamos ter o venres 2 de setembro ás 18 horas, como facemos agora as actividades no patronato, un espectáculo de contacontos que vai ter contos de autor e contos populares, e a maioría van ser en castelán. Bueno, a ver si así atraemos un pouquiño máis a xente. Invitámoslos a todos a ver este espectáculo que vai estar moi bo, como sempre fai o Obradoiro dirixido por nosa Susana de León. O grupo de viaxe vai realizar un caminatour pola Ciudad Vieja. Vamos a decirlo en castelán porque ellos nos piden que lo digamos en castellano para que todo el mundo pueda entender. Esta es una actividad que no es del patronato, sino que es una actividad del grupo de viaje del patronato. Va a ser un caminatour por la Ciudad Vieja que se va a realizar el próximo sábado 27 a las 10:30 de la mañana. Ay, qué cosa bien, ¿no? El encuentro va a ser en la puerta de la Ciudadela. Ajá. Y allí se va a hacer un caminatour por la ciudad. El grupo de viaje ya hizo antes de la pandemia un caminatour por el Prado que estuvo muy lindo. Así que invitamos no solo a los integrantes del grupo de viaje, sino a todos los que quieran participar a que acompañen esta actividad que va a ser. Además que hai profesionales en isto, ¿no? Porque vai a dirixir José Mata, va dirigido por José Mata. Un home que está moi metido en isto que está en el tema. Bueno, pois que todo salga ben, Mata, e que tamén que moita xente concurra. Dixeches ás 10:30 da mañá do sábado. Ás 10:30 na porta de la Ciudadela. 10:30 de la mañana en la puerta de la Ciudadela, todos los que estén interesados. Sábado 27. Sábado 27. Vamos a omitir el tema musical porque no nos da el tiempo y vamos a ir directo al curruncho. Bueno, pues vamos a ir directos ao curruncho. Veña, de que vamos a falar? Vamos a falar, aquí o tes, dunha cousa que xa falou Manuel Carrete. A Rianxeira, un tema que cumple 75 anos en este ano 2022. Vamos a comentar isto da Rianxeira que me parece estupendo. A ver. Cantada en festas e celebracións, asubiada ou coreada en estadios de fútbol e tamén en auditorios. A Rianxeira é posiblemente a canción galega máis coñecida de todos os tempos, mesmo por encima do himno galego. Que lle parece? A narración da súa composición e estrea une ademais a outro fenómeno fundamental para entender a historia de Galicia, a emigración á América do Sur, sobre todo durante a primeira metade do século XX. Aínda que este ano fai os 75 anos, non todos coñecen a verdadeira orixe deste tema que, sendo tan galego, non se compuxo en Galicia. Se ben é moi coñecida,
A Rianxeira non é unha canción popular de autor descoñecido, desas que levan toda a vida cantándose sen que poida trazarse un fío ata a súa primeira interpretación. O contrario, a historia desta canción mostra o esforzado empeño de emigrantes galegos que reivindicaban a súa extrañada terra. No ano 1947, Castelao volveu definitivamente desde Europa a Buenos Aires, onde falecería 3 anos despois. Con motivo deste regreso, Anxo Romero Loxo e o Centro Rianxo da capital argentina decidiron homenaxealo cunha canción de aires regionais que contase cunha letra relacionada con Rianxo, a terra natal do guieiro. Romero traballaba no comercio e no seu tempo libre era músico de jazz, aficionado a compoñente de varios coros fundados en Argentina polos emigrantes galegos. Estas agrupacións eran unha mostra do dinamismo cultural das comunidades galegas do exterior e estaban, en moitos casos, vinculadas co galeguismo. Ángel Romero coñecía, de feito, ao artista, escritor e político exiliado Alfonso Rodríguez Castelao, pois os dous eran de Rianxo. E foi o mesmo Romero quen propuxo o escritor Xesús Frieiro Dourado, alcumado Pinciñas, e tamén descendente de rianxeiros, facer a letra da canción homenaxe. Frieiro investigou canto puido nas cantigas tradicionais da zona de Arousa e acabou escribindo unha letra na honra da patroa da vila, Nosa Señora de Guadalupe, a Virxe Moreniña, en referencia á cor da pel da talla que a representa. O título original foi Ondiñas da Nosa Ría e foi estreada na Cea de Recibimiento a Castelao. A propia muller de Anxo Romero, nunha entrevista que lle fixeron pouco antes da súa morte, dicía textualmente: O meu marido, nesa época, presidía a Sociedade Parroquias Unidas do Concello de Rianxo, cuxa sede funcionaba no local do Centro Betanzos. Tanto el como eu éramos galeguistas e integrábamos as Irmandades Galegas do Partido Galeguista. Con Castelao uníanos unha gran amizade e cariño, pois éramos veciños de Rianxo. A Castelao encantáballe visitar a nosa sociedade. E cando se soupo que en 1947 regresaba a Buenos Aires, a canción compúxose con moito apuro e ilusión durante varias semanas ata que chegou o gran día no que centenares de personas agardaban ansiosos a Castelao no porto de Buenos Aires. Os veciños de Rianxo, como se fósemos da familia, estábamos todos e un día despois da chegada de Castelao organizamos un banquete de benvida na súa honra, onde por primeira vez lle cantamos esta canción. A Rianxeira gravouse en Montevideo. Na lendaría empresa discográfica RCA Víctor, e a melodía fíxose popular en poucos anos, gracias á súa emisión a través da radio. Chegada a Galicia, as coplas orixinais escritas por Pinciñas fóronse transformando e incorporando outras populares ata chegar á forma que hoxe todos coñecemos. A Rianxeira converteuse así no segundo himno de Galicia, aquel que apenas é escoitado por un galego ou galega no lugar máis recóndito do mundo onde se atope. Faille emocionar e lembrar a súa querida terra. Hoxe, a Rianxeira é unha das cancións que non poden faltar en calquera romaría ou festa galega. Tampouco falta nas festas dos centros galegos de Uruguai e do mundo da emigración. Os equipos de fútbol, tanto o Celta de Vigo como o Deportivo da Coruña, utilízana para celebrar as súas conquistas deportivas. Os veciños de Rianxo entóana durante as festas da Virxe de Guadalupe. E os seus compases foron interpretados por innumeráveis cantantes e músicos tan diferentes como poden ser Ana Quiro, Isabel Pantoja, Arroda, Astarot, Linda Ronstadt e Sés, entre moitísimos outros. Pois vamos a continuación escoitar esta Rianxeira precisamente por Sés. Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira, a Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira,
Descalciña pola area parece unha rianxeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. A Virxe de Guadalupe cando vai para Rianxo. A Virxe de Guadalupe cando vai para Rianxo. A barquiña que a leva era de pau de laranxo. A barquiña que a leva era de pau de laranxo. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. A Virxe de Guadalupe que non fixo moreniña. A Virxe de Guadalupe que non fixo moreniña. Versión estupenda de SES, verdad? Unha canción moi bonita esta Rianxeira. Bueno, están escoitando SES, esta preciosa interpretación de Rianxeira en homenaxe a Castelao aí en Bos Aires. Que tempos, que cousa tan bonita. Lembrades que temos o espectáculo do Obradoiro de Contacontos o venres 2 de setembro ás 18 horas, con contos de autor e contos populares. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañán aquí en Sempre en Galicia, con máis cousiñas que contarlle, con máis música, con máis verbas, con máis entrevistas, todo o que ten que ver. 72 anos de vida de Sempre en Galicia que festexaremos o domingo 4 aquí nesta audición de CX12 Radio Oriental. Este domingo. Un puño hecho de contar un día. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.